Cuando me pidió auxilio, cuando me levanté, ya estaba muerto. Le vi todo sangre en la cara, le vi todo lleno de sangre por todos lados, la cama y la pared que está marcada. Eso fue lo que vi. Llamé yo a la policía. Acaban de escoitalo. É unha das testemunhas do crime que tivo lugar este xoves na antiga estación de autobuses de Vigo. Tratou de auxiliar a vítima, un home que acababa de ser acoitelado, pero chegou tarde, o ferido non logrou sobrevivir. A presunta agresora é unha muller, ambos coñecíanse e compartían a caseta onde dormían. A policía xa detivo, está previsto que pase a disposición xudicial mañá pola mañá. Lembran esta vivenda das imaxes, é a casa de Porto do Son en que a Policía Nacional detivo hai uns días un falso xamán. Non trascenderan moitos datos sobre o motivo do arresto. Ben, pois os investigadores relacionano cunha organización criminal dedicada a secuestrar, extorsionar e asesinar persoas, así como o tráfico de drogas. Os axentes tamén arrestaron outras 12 persoas noutras cidades españolas como Barcelona, Madrid e Valencia. Boas tardes, venres 7 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Hoxe imos falar tamén doutro posible homicidio, neste caso por imprudencia, que chegou a xuízo en Santiago. Foi neste accidente que van ver de tráfico acontecido hai 5 anos. O acusado recoñeceu esta mañá diante da xuíza que fuxiu despois deste accidente no que houbo unha víctima mortal. Esta noite houbo outro accidente mortal de tráfico, foi na estrada que une Noia e Ribeira, á altura de Baroña. Un cabalo irrompeu na estrada. Un coche non puido esquivalo e morreron os dous, o condutor e único ocupante do turismo e o animal. O 112 tivo constancia do suceso a través da alerta emitida polo sistema de emerxencia automático integrado no vehículo. Cando chegamos ali, efectivamente, estaba o cabalo falecido e a 200 metros estaba o vehículo accidentado ca persoa xa falecida no interior. Son as 12 da noite, había un día de mal tempo, imagino que con pouca visibilidade, e, bueno, supoño que o animal saliu a carretera e chocou contra o vehículo. Pasaron todo o ano organizando e aforrando para unhas vacacións e quedaron sen elas porque a axencia pechou. Iso é o que lles pasou a 30 persoas que contrataron as súas vacacións nunha axencia de Redondela. Foi en agosto e aínda non viron un euro do que pagaron. Escoiten como os avisou a axencia. A través dun WhatsApp. Dun WhatsApp o día 4 de agosto, de que se suspende por razóns de forza maior, que non se pode realizar a viaxe, que el que reconoce o estado da deuda con nós. Primeira parada do Galicia Noticias en Vigo. Ali continúa a conmoción tras o crime registrado nas últimas horas na antiga estación de autobuses. Unha muller acoitelou presuntamente un home co que supostamente convivía. Está arrestada e pasará a disposición xudicial de Metrio nas próximas horas. Sí, a previsión é que sexa mañá sábado cando pase a disposición xudicial. Uns feitos que se produciron onte ao redor das 6:30 da tarde nesta estación de autobuses, a antigua estación de autobuses, agora abandonada, que se está a convertir en dai xa hai tempo nun lugar onde habitan persoas sen teito. Os feitos producironse nunha desas chabolas de plástico onde vivía esta persoa, a víctima, un home de 56 anos e que compartía coa presunta autora das coiteladas, unha muller de 36 anos que xa foi detida, como dicíamos, e que mañá pasará a disposición xudicial. Sucedeu nun dos accesos á antiga estación de autobuses de Vigo. Ali dormía dende hai un tempo o home que morreu acoitelado, un vigués que era veciño dese barrio. Cuando me pidió auxilio, cuando me levanté, ya estaba muerto. Le vi todo sangre en la cara, le vi todo lleno de sangre por todos lados, la cama y la pared que está marcada. Eso fue lo que vi. Llamé yo a la policía, fui yo el que llamé a la policía. A investigación está aberta, pero algunhas testemuñas aseguran que a muller detida asestoulle varias coiteladas no tórax e no pescozo cunha arma branca, probablemente un coitelo de cociña. Os dous, a vítima e a súa presunta agresora, coñecíanse e mesmo compartían o habitáculo onde pernoitaban. Tanto uno como otro ya los conocíamos de allí de la zona y los miraba sentados en mi portal. Yo nunca la vi agresiva, yo siempre la miraban allí sentadiños, hablando. A veces, bueno, igual tendrían un día que bien un poco tanto uno como otro, pero
Yo siempre los vi allí bien, o sea, que no sé lo que pudo pasar aquí. Dende que pechou hai 3 anos, moitas persoas en Teito dormen nos accesos á bella terminal de autobuses. Está abandonada e á espera de que se decida sobre o seu futuro. Unha situación que afecta a veciños e comerciantes da zona. Falan de falta de limpeza e de situacións incómodas. A xente maior igual ten máis reparo en vir por esta zona, entón, pois, bueno, sí que influe en certa medida a que o comercio, pois, bueno, vese un pouco afectado. As administracións deberían poñerse en conxunto e intentar solucionar o problema porque realmente isto cada vez vai a máis. Que lo derriben porque están ocupando aquí, siempre ves por aquí todo tirado, andan en los cubos de las basuras, es asqueroso, siempre hay problemas en este bar de aquí al lado, tiene que buscarse solución porque esto no puede ser, ayer quedamos todos consternados. Está previsto que a muller detida como a presunta autora do crime pase mañá a disposición judicial. Xiro radical no caso do xamán de Porto do Son. Relaciónano cunha organización criminal que se dedica ao peor do crime organizado. O Tren de Aragua naceu en Venezuela, pero opera noutros países e acaba de caer a primeira célula en España. Hai 5 detidos e un deles é o suposto xamán. É o momento da detención do catalán, agora coñecido como xamán de Porto do Son. De noite, por sorpresa, e cun dispositivo que nunca imaxinaran en Queiruga. Había de 20 a 30 coches de policía, 3 furgóns grandes e despois coches pequenos. A falta de información oficial concreta dispararonse todo tipo de especulacións. Eu escoitara moita xente falar sobre eso, sobre que o tipo facía maxia negra. Todo o mundo desconfiaba de que era unha redada para a droga, de droga. Non foron desencamiñados os que pensaron mal, os que sospeitaron de algo máis grave e máis forte que a maxia negra. Demasiada policía, entre eles os expertos en atopar zulos ou caixas fortes. Agora enténdese o motivo. Relacionan o catalán coa banda do Tren de Aragua, unha organización nacida en Venezuela cos peores delitos do crime organizado. Delitos de extorsión, secuestro, trata de persoas, tráfico de drogas e mesmo asasinatos. É a primeira vez que a policía desmantela unha célula en España. Hai 13 detidos e rexistros en varias provincias, unha delas na Coruña, en Porto do Son. Nalgún deles a policía atopou drogas sintéticas, cocaína e mesmo tusi, a coñecida como cocaína rosa. 4 detidos están en prisión. O xamán de Porto do Son segue investigado pola Audiencia Nacional, pero volveu á súa casa ese mesmo día. A Audiencia Provincial da Coruña condena a 11 anos e medio de cárcere un home que intentou asasinar a súa parella no domicilio familiar. Os feitos tiveron lugar en novembro de 2023. O acusado coitelou a vítima no abdome cun coitelo de cociña de xeito totalmente inesperado. A muller logrou sobrevivir grazas á rápida intervención médica. O tribunal considera que hai o agravante de parentesco. Tamén lle impón o condenado o pagamento dunha indemnización á vítima de máis de 40.000 euros. A sentenza non é firme, cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Un home de 31 anos faleceu esta madrugada nun accidente de tráfico na estrada que comunica Ribeira e Noia, á altura de Porto do Son. Era o condutor dun vehículo que topou cun cabalo na vía na zona do Castro de Baroña, o que provocou o tráxico sinistro. O tráxico accidente tivo lugar neste punto kilométrico 92 da estrada AC550 que une Noia e Ribeira. Foi alrededor das 12 da noite cando un BMW branco circulaba cara a Porto do Son á altura do desvío ao Castro de Baroña. Un impacto violentísimo sacouno da vía tras chocar contra un cabalo. O animal apareceu a máis de 200 metros de distancia do coche que conducía un mozo de xuño de 31 anos que quedou totalmente estragado. O 112 tivo constancia do suceso pouco despois a través da alerta emitida polo sistema de emerxencia automático integrado no vehículo sen conseguir establecer contacto co condutor que falecera no acto. Os bombeiros de Boiro e Ribeira traballaron na escarceración do corpo da vítima. Cando chegamos ali, efectivamente, estaba o cabalo falecido e a 200 metros estaba o vehículo accidentado ca persoa xa falecida no interior. Era as 12 da noite, había un día de mal tempo, imagino que con pouca visibilidade, e, bueno, supoño que o animal saliu a carretera e chocou contra o vehículo. Os sanitarios só puideron confirmar o falecemento do condutor. Tamén acudiu ao lugar Garda Civil, Policía Local e o GES de Noia. Operarios de Estradas do Estado retiraron o cadáver do cabalo de madrugada e o tráfico retomou a normalidade unhas horas despois cando os bombeiros despexaron unha vía na que aínda eran moi visibles esta mañá os restos do terrible accidente.
E vaya susto levaron os que onte a noite pasaban pola rúa Paco Lanza de Ribadeo e viron como comezaba a arder un coche que estaba estacionado. En poucos minutos as lapas devoraron o vehículo. A rápida intervención dos bombeiros de Barreiros evitou que o lume saltara ao resto dos vehículos que estaban aparcados na rúa. Nas imaxes pode verse que o coche quedou pra ferralla, totalmente calcinado. Estaban cambiando os cables da iluminación pública en Dexo, Oleiros. Chamáronos para atender outra avaría e na media hora que se ausentaron xa lles roubaran unha bobina de cable de cobre valorada nuns 6.000 euros. Piden axuda para recuperala. Contámosllelo de seguida no Galicia Noticias. A Policía Nacional localizou 3 polisóns no Porto de Vigo. Estaban ocultos nun remolque que ia ser embarcado nun ferry con destino ao Reino Unido dende a terminal de Bouzas. Son estranxeiros e 2 deles menores de idade. En Oleiros solicitan colaboración cidadá para tratar de esclarecer o roubo dunha bobina de cable de cobre de 250 kilos e valorada en máis de 6.000 euros, Reyes. Sí, unha bobina que foi roubada este mércores nesta parroquia de Dexo en tan só media hora, porque ese foi o tempo que se ausentaron os electricistas municipais que estaban nesta zona sustituindo os cables da iluminación pública para ir a atender outra avaría. Agora, a Garda Civil e a Policía Local de Oleiros xa iniciaron unha investigación para tratar de localizar os autores deste roubo. O escenario do roubo foi a avenida Jiménez Herrero na parroquia oleirense de Dexo e o botín unha bobina de cable de cobre de 250 kilos, semellante a esta, valorada en algo máis de 6.000 euros. Enterámonos de que roubaran, e non máis. Chama a atención que era roubo, a parte que parece ser que foi en media hora, non máis, que se ausentaron os funcionarios. Foi entre as 11 e as 11:30 da mañá deste mércores, 30 minutos lles bastaron os ladróns. Foi o tempo que 2 electricistas tiveron que abandonar esta zona onde estaban substituindo os cables da iluminación pública para atender unha avaría noutro punto do concello de Oleiros. Planificado, non sei, mirar tiñen que estar mirando, porque xa che digo, eles máis ou menos estaban moi pendientes, entonces, a ver, ten que ser algo que tes que saber que é o que van a facer, ou estar moi atento, e no momento que é un despiste, pois facelo. Ou foi algo premeditado, de que fixeron algo para que se foran a outro lado, ou senón... Por aquí pasan moitos chatarreiros. Sexa como fora, o suceso deixou abraiados os veciños. Eu vía que eles cambiaban e cargaban no camión, era algo que facían máis ou menos rápido, non... Entón, a ver, si me sorprende un pouco que hubieran roubado, porque foron moi aguilillas. E sorprende moito porque aquí, cando eu cheguei aquí, que foi há moitos anos, as portas estaban abertas. O Concello solicita colaboración cidadá por se algunha persoa pode achegar datos que axuden a esclarecer o acontecido. Entre mentres, a Garda Civil e a Policía Local investigan para tratar de dar co paradoiro dos delincuentes. Crece a indignación entre os veciños que se opoñen á ampliación do Porto Deportivo de Baiona. Aseguran que a barreira anticontaminación instalada para protexer a zona durante as obras rompeu, estendeu lodo e outros residuos pola bahía. Portos de Galicia afirma que non hai motivos para alarma porque non hai verteduras contaminantes e as obras cumpren con todas as garantías medioambientais. Ademais, mentres duren os temporais e a barreira non estea reparada, informou da paralización dos traballos de depósito de materias. Nas últimas horas reparaban a barreira anticontaminante instalada por mor das obras de recheo que permitirán ampliar o Porto Deportivo de Baiona. Rompeu como consecuencia do temporal enchendo a baía de lodo. Pois a marea levou a barreira, rompeuna e quedou sin ninguna protección. Xa a barreira en sí non protexía en exceso, pero agora quedamos pois sin ninguna protección, como era previsto. Levan as cortinas para baixo, vamos a chamalas así. Esas cortinas están rotas. Ahora o que hai son flotadores, nada máis. Para baixo está aberto. E han vertido materiales non permitidos aquí. Portos de Galicia asegura que se están a extremar as medidas de protección e que a empresa que executa as obras non depositará material mentres a barreira non estea operativa. Porén, para os membros da plataforma que se opón a este proxecto, as medidas ambientais deberían ser máis exhaustivas. Temos grandes preocupacións do que ocorre a nivel medioambiental, con un banco marisqueo que había aquí mismo, bueno, como afecta ao que é pois a foz que
renatura. Santa Marta de Veredes, que volven a salir as pedras ao aire, pedras que taparon antes do Brán, cambiando a area dun lado para outro para tapar toda a desfeita que había aí para os turistas. Pensamos que iso é un agravio ao que é o noso, a nosa ría, as nosas playas, ao ecosistema. Fai falta que veña ningún experto a decirnos o que hai. Ti xa estás mirando como estou mirando eu, isto é moi perxudicial. E para a pesca. Portos de Galicia asegura que as obras contan con todos os permisos e garantías medioambientais e que os materiais depositados non son contaminantes, mentres a plataforma Salvemos Santa Marta segue a denunciar o que considera un atentado medioambiental e a privatización dun espazo da cidadanía. Na ría da Arousa comisaron unha batea 120 kilos de volandeira e 4 de vieira. A campaña da volandeira iniciouse esta mesma semana, pero a vieira está actualmente en veda. O comiso foi froito dunha acción conxunta entre a Garda Civil de Pontevedra coa súa patrulleira Río Luna, o GEAS da Coruña e o Servizo de Gardacostas de Galicia contra a pesca furtiva. Víano en titulares, un mozo acusado de homicidio imprudente nun accidente de tráfico en Santiago hai 5 anos sentou hoxe diante da xuíza. Aquel día, despois do sinistro, decidira continuar a viaxe ata o seu destino. Na súa declaración recoñeceu os feitos. Aceptou a pena de 2 anos e medio de cadea que propón a Fiscalía. Quería pedir perdón a toda a familia por todo o daño que he causado. Sé que igual tenía que haberlo pedido antes, pero no me sentía con fuerza y de verdad pido perdón con todo corazón de los daños que he podido causar. Este home está acusado de provocar un accidente mortal hai 5 anos na Nacional 525 na saída de Santiago a Ourense e abandonar o lugar onde faleceu un home de 57 anos. Sen respostar a ningunha pregunta e nunha breve declaración, o mozo recoñeceu os feitos que se lle imputan e a pena de 2 anos e medio de cadea que solicita a Fiscalía. Conozco, sé que me he equivocado, que eso no es de persona. Yo a día de hoy me lo sigo castigando porque sé que he hecho mal, que tenía que haber parado y me tenía que haber preocupado por la gente, pero en ese mismo momento yo me sentí en shock. A máis do coche do acusado, no sinistro vironse implicados outros 2 vehículos, o da vítima mortal e o de Samuel, que quedou ferido e declara como testemunha. Contou que cando se meteu no carril de adiantamento, o acusado acelerou e impediu a manobra. Notaba como que el coche no me dejaba adelantar, algo que me pareció extraño en ese momento. Pues mi percepción fue que lo había hecho a propósito. Na ambulancia de camiño ao hospital é cando Samuel sabe que o seu coche bateu contra outro vehículo e que o condutor faleceu. O xuízo quedou visto para a sentenza. Imaginen que pasan todo o ano organizando e aforrando para unhas vacacións, se quedan sen elas porque a axencia pecha. Pois isto é o que lles pasou a 30 persoas que compraron as súas vacacións nunha axencia de Redondela. Este xoves manifestáronse polas rúas da vila. Piden a devolución dos cartos e que se faga xustiza polo perxuízo causado. Contrataron unha viaxe que nunca puideron realizar polo peche por sorpresa da axencia de viaxes. A Sicilia, un tour por todo Sicilia. ¿Cantos días? Del 14 al 24 de... ¿no? Al 21 de... Eran 7 u 8 días, sí. Canto lle custou a viaxe? 2.395 cada unha. Tiñamos un viaxe a Lanzarote, creo que era do 9 ao 16 de outubro. A suspensión da viaxe foilles comunicada a través dunha mensaxe aos seus móviles, onde o dono da axencia recoñecía a débeda e comprometíase a pagala nun prazo de 6 meses. Bueno, pues que debido a problemas económicos no podía hacer el viaje y que reconocía la deuda y que esperaba en 6 meses poder devolvérnoslo. Cheganos a través dun WhatsApp o día 4 de agosto, de que se suspende por razóns de forza maior, que non se pode realizar a viaxe, que reconoce o estado da deuda con nós. Os afectados constituíron unha plataforma para reclamar a devolución dos cartos. Este xoves manifestáronse en Redondela e pediron xustiza. Digo, las cuantías son mucho mayor de lo que él dice
y nada. Él dice 36.000, vos 100.000 por lo menos. Sí, bueno, no puedo decir una cantidad, ¿vale? Pero 36.000 no, hablamos de 70.000, 80.000, 90.000 o 100.000. O propietario da Axencia de Viaxes atribúe o peche do negocio a un colapso económico a causa duns impagos. Os afectados xa presentaron unha denuncia por estafa. Falando de vacacións, nos últimos temporais demostrouse unha vez máis que a Costa de Lugo é unha especie de refuxio climático que vai ao revés do resto de Galicia. Buscamos o segredo do clima temperado da costa luguesa. As imaxes falan por si soas. Mentres na maior parte do país as chuvias intensas e ventos fortes provocaban dúcias de incidencias durante os últimos temporais de outono, na Mariña luguesa a situación era estoutra. Un oasis climático do que os seus veciños fachendean. Aquí temos un microclima, somos especiales estos daqui da Mariña. É verdad que normalmente sempre vamos ao revés de todo Galicia. Pero isto non é un fenómeno puntual, ten a súa explicación. A clave está nos ventos do suroeste. Agora no outono, estes días que falamos de borrascas, entran os ventos do suroeste pola costa de Pontevedra, deixando máis cantidade de precipitación, máis nubes, pero a medida que eses ventos se desplazan dende o sur cara ao norte, van perdendo humidade e chegan pois bastante secos á zona da Mariña, o que quere decir que temos menos nubes, menos probabilidade de precipitacións e con temperaturas, a verdade, que máis xeitosas. Estes días de atrás, concellos da Mariña como Ribadeo, Barreiros, Foz, Viveiro ou mesmo Burela, as máximas estaban alrededor dos 20 graus, é dicir, as máis elevadas de Galicia. No verán, pola contra, cando predomina o anticiclón e os ventos do nordés entran pola costa de Lugo, a serra do Xistral fai de barreira natural e as temperaturas na Mariña son máis mornas que no resto de Galicia. Prodúcense as clásicas nubes de estancamento que reducen a irradiación solar, as temperaturas son máis baixas e mesmo orballa. Pero é mellor que non se sepa, que senón logo veñen para aquí e se masifica todo. Foi todo un espectáculo. Falamos da exhibición da arte tradicional de despezamento dun atún vermello de 170 kilos. Unha cerimonia que na cultura xaponesa está cargada de simbolismo e que puideron ver algúns afortunados en Lugo. De seguida a van ver vostedes tamén aquí, no Galicia Noticias. A pesca do salmón estará prohibida a próxima temporada en Galicia, acordouno o Consello Galego de Pesca Continental ante a escaseza deste peixe nos ríos galegos. A Xunta alega que opta por esta veda case pioneira en España como medida de conservación. En paralelo, tamén se levará a cabo un seguimento da evolución das principais poboacións galegas de salmón en ríos como o Ulla, o Eo ou o Landro, entre outros. A temporada de pesca fluvial comeza o 15 de marzo e prolongarase ata o vindeiro 31 de xullo. A partir do luns, en 40 concellos de Galicia, as pitas terán que permanecer dentro dos galiñeiros para previr o contaxio da gripe aviar. Polo momento, no país, só se registraron casos en aves silvestres, pero para evitar riscos, as aves de curral só poderán estar fora se o espazo está protegido por unha tea metálica que impida o contacto. Carmen ten 5 pitas na súa casa de Sandiás. Ata agora saían un momentiño horta, pero soubo vendo a túbega que van ter que estar sempre dentro do galiñeiro. Veña para dentro, alá, veña. Salíalle para fora que tiño así unha alambradinha, un cachiño, entón salían para fora, para aí. Pero ahora xa non abro porque só son 5 xa lle o galiñeiro, non sabes. Para dentro vanche de mala gana. Alá, aí están. En Sandiás e noutros 4 concellos da Limia, a partir do luns queda prohibida a cría de aves de curral ao aire libre ante o incremento da influencia aviaria. Oblígase a que todas as aves domésticas estén confinadas e, sobre todo, tamén impídese que haxa mercados de aves precisamente para evitar a posible distribución da influencia aviar. En Galicia, polo momento, só se detectou gripe aviar en aves silvestres. Para evitar que as domésticas se contaxen, só poderían estar fora sempre cando non teñan contacto ningún. Unha malla metálica que impida que haxa contacto entre as aves silvestres e as aves domésticas. Moi importante tamén neste caso é que os bebedeiros non sean accesibles ás especies silvestres. Atopamos xa precisamente na Limia moitos galiñeiros preparados cunha zona exterior totalmente protexida. Me avisaron por un WhatsApp, pero nós témolas sempre cerradas. Ca tela metálica moi menudiña, casi non entra ningún paxaro comer aí. Despois para dormir van para dentro, e aí onde poñen os huevos. De momento, as pitiñas están sempre pechadas,
Poden coller pesto mesmo que as outras, digo eu, non sei. Pero eu non, eu sempre estiño dentro. Eu aquí non me veñen para nada. As pitas terán que estar confinadas en 40 concellos galegos en total. Ademais de na Limia, outras comarcas como o Salnés, o Baixo Miño ou o Ortegal están afectadas por esta medida preventiva que entra en vigor o 10 de novembro. Asistimos en Lugo a unha exhibición da arte tradicional de despezamento dun atún vermello de 170 kilos. Unha cerimonia que na cultura xaponesa está cargada de simbolismo e que require un traballo manual experto, neste caso a cargo do chef dun restaurante asiático. Neste restaurante de Lugo, os amantes da cociña asiática tiveron unha experiencia excepcional. Asistiron ao despezamento e degustación dun atún vermello de 170 kilos. A técnica de corte manual do atún é coñecida como ronqueo, polo son que fai o coitelo cando pasa polo espiñazo. Un despece de un atún de 170 kilos pode rondar hasta 600 kilos. O tamaño normal son entre 200 e 300 kilos. Foi un evento que non é moi casual en Lugo. O peixe é descabezado e sepáranse os lombos e as partes nobres máis aprezadas, como a ventrecha e o morro. O atún aproveitase ao máximo os músculos e as vísceras ata a pel. Cada parte da peza de atún vermello ten diferentes texturas e infiltracións de graxa, acaídas para as diferentes elaboracións de sushi. Clientes e creadores de contidos culinarios puideron degustar 4 pratos elaborados con esta peza de atún. Sashimi, se pode facer tataki, tartar, nigiris, gunkan e moitos máis platos. É tendencia a comida xaponesa. Vemos que cada vez gusta máis. No restaurante ofrecen máis de 200 celebracións de cociña asiática, unha experiencia gastronómica que tendencia e que inclúe a preparación dos pratos avistados comensais. Atención á seguinte historia: detido e outra vez posto en liberdade o suposto kamikaze que trae de cabeza a policía e o resto de usuarios da vía en Pontevedra nos arredores. Relaciónano con roubo de case unha dúcia de coches e protagonizou algunha persecución tan sonada como a perigosa. Entra nos coches e acelera, quen veña de fronte se quere aparta. Estas son imaxes dunha das varias persecucións por pollo por carreiros, estradas con tráfico e mesmo polo camiño de Santiago co risco que supón. Coa mesma pericia coa que conduce, rouba coches. Pois a persoa entrou aquí na farmacia a buscar un medicamento e mentras compraba o medicamento, cando se deu conta, estaba falando por teléfono, salí un momento e xa non tiña o coche. Os 40 segundos pois foi o tempo que lles levou rebarlle o coche. O modus operandi repítese relacionando co roubo de case unha dúcia de coches, sexan turismos ou furgonetas, en Pontevedra e nos concellos do redor. A última denuncia non ten nin 24 horas no cuartel. Deixeno aí e a fai 2 días voltei a mirar e non aparecía. Entón fun á policía e din parte, dixenlle se habían quitado por o tema de algunha obra e din que agora é un pouco normal eso de que haya roubos. Que erro cometín eu? Está o cenicero coa tapa tiña unha chave suplenta. Do seu Dacia de momento nin rastro, todo apunta a que os coches teñen destino. Algo me dixeron que os acostuman a levar a Portugal. Vendeos en Portugal coa matrícula trucada e tamén hai indicios de que puido traer algún dalí. Acaban de detelo a ele tamén a súa cómplice, a súa acompañante de andanzas, pero volven a estar en liberdade. Eu teño un coche de maior calidade do que roubaron. Teño tamén medo de que algún día podan se andan a roubar, que me rouban o meu. Eu polo menos andaría con máis cuidado, sí. O parque de aí atrás tamén creo que alguna vez roubaron en algún coche. O sea que cos coches sí que penso que hai que ter algo de cuidado. O individuo é un home de 35 anos, viviu de Ocupa en Poio, despois en Pontevedra e agora mesmo nun domicilio descoñecido e nada descarta que a espera do próximo descoido dun condutor. Viveiro conserva unha decena de establecementos con máis de 70 anos de antigüidade. O curioso é que varios teñen a peculiaridade de que a súa fronte se manteñen os descendentes dos donos orixinais dos negocios. Fran é a terceira xeración de tendeiros da familia Chao. Está ao fronte dun ultramarinos que se mantén aberto en Viveiro
desde 1931. As claves moitas veces digo que son as 3 H's, non? Que é humildade, honestidade e honradez, non? E sobre todo o bo trato e non engañar a naide. Esa é, sin dúbida, a clave de perdurar 94 anos. Cando lle preguntamos pola longevidade deste negocio, coincide co seu pai ao pôr o cliente no centro da súa atención. O máis importante é cando chega a xente é o trato persoal, que ten que ser impresionante, e creo que pola xente que nos ven, pois está moi agradecida. Lembra como foi evolucionando o comercio. Primeramente cereales, piensos congelados, y después lo más fuerte que llegó a ser un momento fue la botellería, ¿no? Y bueno, pues xa quedaron os fillos e son os que levan todo isto ahora, ¿no? O fundador está presente en toda a tenda. Quizás a historia desta tenda. Esta é unha botella que é adicada ao meu avó, Antonio Chao Vázquez, en proba de agradecimento de Pedro Domecq. A menos de 100 metros está o negocio máis antigo de Viveiro, unha farmacia que se mantén neste mesmo emprazamento desde polo menos 1898. E 100 metros máis adiante atopamos outro dos establecementos veteranos desta localidade e se mantén na mesma familia. Eu desde pequena xa me criei, como quen dice, na tenda, sempre estaba con meus abuelos, e o trato ca xente, aquí temos un trato cercano, moi familiar, temos clientes fixos, que xa clientes incluso xa moi maiores que foron de meus avós. A súa actual xerente deixou o seu traballo como mestra para atender o negocio familiar. Creo que foi a decisión acertada para a vida das miñas fillas e para seguir co comercio de miña mai, porque senón miña mai tiña que poñelo en alquiler. Son a memoria viva da actividade comercial que caracteriza a esta localidade mariñá desde hai séculos. Ourense xa recende a castañas asadas. É tempo de magostos e nos postos e prazas das vilas da provincia e tamén na cidade aumenta estes días a venda do froito estrela do outono. No mercado este ano o prezo está algo máis alto que o ano pasado, entre os 4 e os 8 euros dependendo do punto de venda. Pero tamén hai moitos ourensáns que farán o seu magosto coas castañas que eles mesmos apañaron nos outos. Vostede comprou castañas? Sí, e están riquísimas. E comprelles aquí ao Marcos impresionantes, porque se non piquei os dedos. E a como vai de prezo este ano o quilo de castañas? Eu teño visto que por aí dicen os clientes que no supermercado, que están moi caras, que 7 euros, que 6,95, que 6,50, pero bueno, eu respeto a todo o mundo. Eu as miñas, pois teño a 3,95 e bueno, desde o primeiro día, ao mellor hora final, pois baixan un poquinho incluso de precio. Quen compra as castañas é a miña muller, non teño nin idea se están caras, se están baratas. En Carballiño estiveron a 6 euros, a 8, agora están a 4, depende. Depende moito dos puntos de venda ou se son seleccionadas, pero os vendedores e produtores apuntan a que este ano van algo máis caras porque polo tempo seco e caloroso do verán e máis os incendios hai menos cantidade. Levo casi un mes vendendo castañas, máis ou menos de primeiros do mes pasado. E ben, a xente contenta. Este ano non son tan boas, quizás, boas en tamaño, con respecto ao ano pasado. Fixo moito calor no verao, bueno, a castaña non creceu, pero bueno, despois en tema de bicho, podres, están salindo moi boas. Pero en Ourense non todo o mundo ten a necesidade de mercar as castañas. Eu fun a recoller as castañas con unha amiga que ten unha finca con varios castaños e recollímolas como se facía cando era xoven. Eu teño castañas na casa porque temos fincas na aldea e collemos as castañas ali. E nas rúas da cidade atopamos tamén estes días os castañeiros. José leva 14 anos vendendo castañas asadas e di que o mellor para sabelo.é é o fato. Xa os clientes dun ano para outro xa saben en que fecha me poño. Chegando estes días empezan a comprar. O que é máis difícil é atopar alguén que saiba de variedades. Con todo, as castañas máis apreciadas para comer asadas son a longal das zonas produtoras da provincia de Ourense e do Courel. E máis que o tamaño importante din é o seu sabor.